De todas estas dinámicas negativas delas podemos extraer pois en parte a explicación de por que a día de hoxe a mocidade é un dos sectores máis desfavorecidos e é un dos sectores nos que golpea de xeito importante a crise económica e por que non resistimos as mozas e mozos galegos as consecuencias da crise económica, a diferenza pois de outros territorios do Estado español. Efectivamente, a reconversión industrial ou os vetos actuais que pesan, por exemplo, sobre o noso sector naval, ao desmantelamento da base agraria e ao despoboamento do medio rural, a lapidación do sector pesqueiro e dos sectores que directa ou indirectamente dependían del, a precarización das condicións de traballo a través das sucesivas reformas que tanto o PP como o PSOE aplicaron durante os seus gobernos a nivel de Estado, ou mesmamente os baixos salarios, teñen eses elementos, eses condimentos, pois sirven para entender un marco que a día de hoxe explica a nosa situación laboral, a situación laboral que padecemos as mozas e mozos galegos e que tamén explican a situación de dependencia e marxinación de Galiza a nivel económico. Todos estes factores xogan especialmente en contra da mocidade e efectivamente a situación era negativa antes da crise, pero a día de hoxe estánse a alarmar todos os indicadores de xeito notorio. Nunha nación como a nosa non é casual pois que sexa tan de relevo ou que o nacionalismo poña tan de relevo a situación laboral da mocidade. Nunha nación como a nosa, machacada economicamente, cun avellentamento da poboación tan importante, cunha desvertebración tan notoria do noso territorio, pois a mocidade xoga un papel fundamental de cara a ter un futuro digno como pobo, a termos un futuro diferente e sobre todo para regenerar económica e socialmente o noso país. Hai tres elementos que a min me parecen importantes e que son chave a hora de entendermos tamén a evolución que sufriu a situación da mocidade galega durante estes anos, pero que inciden especialmente a día de hoxe, e eses tres elementos, como o desemprego, a precariedade juvenil e a migración, son os que vos vou a dar unhas cantas pinceladas para que cando menos nos sirvan de radiografía do que pode ser a situación tan dramática a nivel persoal e mesmamente a nivel colectivo que estamos a padecer as mozas e os mozos galegos. Os índices de desemprego, non fai falta escoitar a TVG, ese altofalante que ten a día de hoxe o Partido Popular, mesmo os medios que forman parte da órbita do Partido Socialista, están a poñer o acento en que os niveis de desemprego, e especialmente entre a xente nova, están a topar en Galiza uns datos históricos. Dos máis de 200.000 parados dos que a día de hoxe existen en Galiza, aproximadamente 60.000 son menores de 30 anos. E en determinados segmentos de idade a nivel juvenil, de feito, entre os 16 e 19 anos, esa cifra ronda o 40%. Estamos falando de un segmento de idade onde estamos ante o 40% de desempregados e desempregadas. Isto pon de manifesto o que comentábamos antes, mas tamén que existe a día de hoxe moita mocidade formada, moita mocidade que ten estudos superiores, que ten estudos universitarios, que é da mocidade mellor formada durante xeracións, que a día de hoxe non ten posibilidade de atopar un posto de traballo. As condicións laborais mesmamente desa xente que a día de hoxe está empregada ou que conseguiu empregarse durante estes anos, teñense degradado alarmantemente de xeito notorio. Seguro que coñecedes casos donde as mozas e os mozos somos explotados, man de obra barata, prácticamente sen dereitos, con salarios de miseria e mesmamente clines laborais. Hai non moitos días unha amiga miña do Morrazo que citaba antes Víctor, non das de Carballo, que tamén as teño, comentábame a súa situación laboral. Ela era unha rapaza de 29 anos, empregada nunha empresa da conserva de Marín, Calfrío. Supoño que a xente vinculada ao sector da pesca a coñecerá. Esa empresa entrou en quiebra, foron despedidas a través dun expediente de regulación de emprego e ela buscou outro emprego. Hai 15 días, o venres, colleu a baixa
por maternidade e o sábado pois tiña o fin de contrato, como pasa a día de hoxe en moitas empresas e moitas delas, pois obviamente, mozas que polo simple feito de quedaren embarazadas e de que a súa empresa non quere asumir os custes desa baixa por maternidade, pois son botadas á rúa.